Era visto. A toupa. Somos las cantarinas de Ardibuño, vivimos nunha familia numerosa, que somos 3 irmás, pero que nos dediquemos profesionalmente a música. Que tes, Moncho? Que foi? Viño do xardín. Non vos quero preocupar, pero... volveu. Por favor, non pode ser posible. Pero estás seguro? Era ela. E volveu con moita máis ansia. Xesús. Pero non vos preocupedes, Tranquilos. Se quere guerra, vai na ter. Guerra a morte. Vou facer os preparativos. Moncho, por favor, non sexas arrancado. Tente, Moncho. Seguro que hai unha solución pacífica a cousa. A raza dos homes leva milleiros de anos enfrontándose a todo tipo de alimañas. Os austríacos loitan contra os canguros, que sementan o terror a base de saltos. Os esquimós loitan contra os pingüíns, que estragan as súas colleitas. Os chinos contra os osos panda, que violan as súas mulleres e secuestran os seus bebés. Pero se cadra, a máis astuta e perniciosa de toda canta alimaña hai, témola aquí, en Lameiro. A toupa. Monstro ruín a sanguinario. Pero vamos a ver, Moncho, a ti que tanto che ten que a toupa che faga burato no xardín se ti non pisas nel. É Elvira que planta cousas nel, carajo. Que ten que ver, ó? A terra é miña, entendes? E vou na defender dos invasores. Ten razón, ten que defender o seu. Moncho, mira, eu recomendo que lle chantes ya a manjeira no burato da toupa e abre yo a grifo hasta que afoga. Eso non vale para nada. O que hai que facer é meter ben de pesticidas e matar ratos no terreno. E vai o outro, pesticida non che matan a toupa. Pesticida que vai... A toupa é inmune ao pesticida e ao matarrata. Pero vamos a ver, pero mata os insectos, mata os vermes e mata as miñocas. Entón a toupa ten que abandonar o terreo porque non lle queda nada que comer. Arre, carallo, por daquela botarlle gasolina ao xardín, prende lumes e queima as topas, as miñocas e todo, entendes? Ou millor, botas unha placa de cemento e a vivir. Por falades. Tendes nin idea, home. A forma de acabar coas toupas é un enfrontamento corpo a corpo, entendes? Directo. Dar así. Esperar. E cando asoma a cabeciña, zas! Pódese dicir máis alto, pero non máis ancho. E se a toupa bota unha semana sin asomar polo buraco, que? Que saia cando quira, Lino. Cando asoma a cabeciña, vou estar eu ali co sacho. Pero estarás motivado, porque non... Non sabes ti ben, nunca estiven tanto na vida. Bueno, amigos, eu vim por aquí despedirme porque igual non volvo nunha temporada, así que... Nada, acaba con ela. Muita sorte, amigo. Espera un momento. Veña, leva esta botella de caña, cortesía da casa. Pero que non podo beber alcohol. Teño que ter os sentidos expertos para enfrontarme a toupa canto saia, así que... Veña, quero vos, amigos. O seu, a caña daba ya para a toupa, non para ele. Porque esta última remesa que me mandaron é pesticida pura. Tío, como se entere no Pentágono do arsenal de armas químicas que tes na adega, botan xos marinos. Saddam Hussein caeu por moito menos. Punto 1 dos preparativos antes de ir á guerra. Despedirme dos amigos. Feito. Agora teño que ir onde a don Anselmo para que me dea uns días libres. Pero como que uns días libres, Moncho? Ti que te pensas que és? Funcionario da Deputación? Aquí se traballa un día sí e outro tamén. Sinto, don Anselmo, pero é que é unha causa de forza maior. Forza maior? Que é forza maior? Desahuciaron? Arrancha a muller? Oh, carallo, se fora eso... Teño unha toupa no xardín. Unha toupa? Caramba, iso é grave. É moi grande. Non a vin, pero polo tamaño dos buratos ten que ser un bicho criminal. Sinto de veras, rapaz, se hai algo que se poda facer. Non se preocupe, home, que eu ben sei o que hai que facer. Tin que hai un método que está en fase experimental, que son uns ferros que se meten polos buratos e emiten unhas ondas electromagnéticas. Deixe estar. O que hai que facer con esa alimaña é plantarlle cara. E canto antes, mellor. Certo, as cousas ou se fan ou non se fan. Moncho, colle os días que precises. Grazas, don Anselmo, grazas. Adeus, fillo, e que Deus che bendiga. É que vostede o vexa. Que? Sorprendidos, Pois eu non, nadiña.
Ante todo, don Anselmo é un home de Lameiro. E se algo sabemos os homes de Lameiro é que cando un veciño ten problemas coas toupas, todos nos solidarizamos con el. Facemos unha piña. Punto 3. Facelo amor con Elvira. Ti estás seguro que queres volver a enfrentarte coa toupa, Moncho? Elvira, o home que non protexe o seu territorio non é home nin é nada. É o prezo da liberdade. Pero é que a toupa leva sempre as de ganar. Ou non lembras a cistitis que pillache o ano pasado? É que che durou un mes. Pero iso foi por botar tantas horas aguantando as ganas de mexar. Este ano xa leva unha vacelilla para mexar ali no sitio. É a ciática do ano pasado? Bueno, pero xa leva unha faixa para que non me entre o frío polo lombo, mellor. É a vez que cortache o pé co sacho que... Bueno, eso eran aqueles zapatos de antes que parecían o pelexo da toupa. Pero este ano non vai pasar, tranquila. Por favor, volve dunha peza así, meu amor. Tranquila, ya tranquila. Non vou á guerra por medallas. Non, vou cumprir co meu deber, co meu traballo, para volver rápido pé de ti. Punto 3, solucionado. É con nota, Punto 4, despedirme de Kevin. Se cadra non entendes por que papá ten que marchar para acabar coa toupa. Non vas marchar, que vas estar aquí ao lado no xardín. Distancia é o de menos, filho. O importante é que vou estar varios días concentrado diante do burato ata que a toupa asome a cabeza. Para os efectos é como estar en Afganistán, entendes? Por tanto tempo. Pero tens que saber que se me pasa algo, toca a ti ser o home desta casa. Pero por que o papá? Porque é o único home da casa. Vale. Prométeme que vas cuidar de tua nai. Sí, claro, papá. E prométeme tamén que se a toupa acaba comigo, antes de que eu acabe con ela, me vas vingar. Sí, claro. Quero-te, fillo. Alá, non esquezo nada. Xa estou preparado para verlo las caras, toupa. Ai, di que, papá, que non quero paraogas. Que sí que non quere traballar con un sacho na man e na outra o parao. Pero que collo chubasqueiro, polo menos. Non, di que se a topa non ten chubasqueiro, el tampouco. Vai coller unha pulmonía de medo, xa verás. Anda, vai enchufar a manta eléctrica, veña. Vale. Eu voulle quentar un pouco mel con limón, porque... Agarrei unha pulmonía de campeonato. E quen contaba que ia chover da maneira? Para un día que chova en Galicia, tamén vai me tocar a min. Pero, bueno, como dixo outro, eu non mandei as miñas naves a loitar contra os alimentos. A ver, levanta. Morro, Elvira, morro. Dache ben. Mira para aí. 38,7. Dache moi ben por andar facendo parvo debaixo da chuvia que parecía Jim Kelly. No, gin tonic agora non quero gin tonic. Mira, predín a batalla, pero a guerra aínda non acabou, oiches? Chama a Kevin e dille que reclamo vinganza. Si, ala, veña. Toma o mel con limón, veña. Vinganza. Que eu non quero matar a toupa, Pois non lle prometerás a teu pai que o ias vingar. Así que xa sabes, en canto acabes a merenda, posta ali de garda diante do burato da toupa. Non, que eu xa venres e quedei cos colegas para facer botellón. Pero, Kevin, como non o fagas, teu pai vai me romper a cabeza toda a noite, Así que xa sabes, colles o sacho e posta ali. Non tes nin que matar a toupa, só facer como que estás de garda. Oh, mamá, pero que pasa co botellón? Pois tan importante para ti é o botellón e teus amiguiños que veñen aquí emborrachades no xardín tranquilos. Vale, guai. Pode que fose por culpa da febre, pero ata tiven alucinacións. Como os veteranos de guerra do Vietnam, os das películas, que collen un trauma na guerra e despois quedalles na cabeza o ruido dos helicópteros. Coñecedes, non? Os helicópteros, Elvira, os helicópteros están no jardín. Non, son helicópteros, é música tecno. Quen carallo pon música no jardín? É o Kevin que está cos amigos, só. Reclutou un exército para loitar contra a toupa. Mais ou menos. E pon música machacona para facerlle a guerra psicolóxica. Seguramente. Pois mal feito, debeuse guiar por min. Ti deixa ao rapaz que faga as cousas ao seu xeito, anda. Non, Elvira, contra a toupa a única estrategia é o sacho. Sacho. Sí.
Que tan equivocado estaba, eh? O meu Kevin é un xenio militar. Empregou a mesma táctica cos rusos contra Napoleón e Hitler. Arrasaron o seu propio país para que o inimigo non tivese nada que conquistar. Que fenómeno, eh? A mañá seguinte, nin rastro da toupa. Mira que matarte era pouco, desgraciado. Se caro máis hortensias, Moncho. É os meus rosais destrozados. Ya, pero que te dixeches que... Que dixen eu? Que dixen eu? Que me secara de las plantas de tanto mexar nelas e que vomitárades por riba dos ananos de xardín. Non te preocupes. En todas as guerras hai danos colaterais, eh? O importante é que, gracias ao rapaz, a toupa xa está fora das nosas terras. Eso, sen derramar unha gota de sangue. O sangue vai empezar a correr ahora como non me deixes o xardín como estaba, eh? Porque que... Pero marcho, porque senón esgánote. Uah, vaya movida, Tranquilo, ti fixeche o que tiñas que facer, eh? Poñer a toupa en fuga. Xa, pero se cadra o xardín estaba mellor antes que agora. Pode ser, non digo que non, pero mira, a vitoria é nosa. E iso é o único que van recordar as xeracións vindeiras cando se fale desta xesta nos libros de historia.